O Grupo Municipal Popular no Concello de Ourense denuncia a situación de absoluto caos que vive o transporte público da cidade e critica que a estas alturas do mandato o alcalde siga sen ser capaz de sacar adiante a licitación do novo servizo. Os populares lembran que no mes de outubro de 2025, nas xuntas de área, o goberno local aseguraba que a licitación do servizo estaría en marcha neste mes de marzo, mentras que agora din que a empresa ten ata final de mes para entregar a documentación. Critican que en todo o mandato o rexedor non foi capaz de sacar adiante a nova licitación, pero sí foi capaz de converter o servizo nun auténtico caos para veciños e veciñas. Neste senso, o Partido Popular denuncia que o alcalde decidise cambiar todas as liñas de autobús debuxando el mesmo as novas rutas, sen informes técnicos nen xurídicos que avalasen esa decisión e sen agardar sequera a que estivese en marcha a nova concesión do servizo. Os populares alegan que as consecuencias están á vista de todos, veciños e veciñas que quedan tirados nas paradas, persoas que suben a autobuses sen saber realmente onde van, estudantes que chegan tarde aos centros escolares, traballadores que non poden confiar no transporte público para chegar ao seu posto e usuarios que perden citas médicas, entre outras moitas problemáticas. A situación agrávase aínda máis, tal e como destacan desde o Grupo Municipal Popular, pola falta de información para os usuarios.